O Concello do Carballiño conmemorou esta mañá o Día Internacional da Muller cun acto institucional na Praza Maior, no que participaron membros da corporación local, centros educativos, entidades sociais, asociacións de mulleres e veciñanza. A concelleira de Igualdade, Silvia Baranda, deu lectura ao manifesto da Federación Galega de Municipios e Provincias e puxo foco no importante papel das mulleres galegas nas corporacións locais. Recoñecendo as mulleres non só como protagonistas da igualdade, senón como xestoras do cambio, responsables directas de construir dentro do ámbito local un futuro mellor. Cando unha muller avanza, ningún home retrocede. Cando unha muller avanza, todas dan un paso ao fronte. Sabes que han pasado tantas cosas hasta que has llegado aquí. Yo sé que no ha sido fácil, pero ahora